Hoxe estamos aquí para recordar a unhas rapazas, a unhas mulleres, a sedas. Estamos aquí para recordar as lavandeiras, pero estamos aquí dunha maneira máis amena. Vamos a facer música clásica, teatro e incluso un rap. Bueno, non os vou adelantar nada porque... telita. Ben, para comenzar e poñeros en situación, además das amas que temos por ali, o curso primeiro vai ler un pequeno texto acompañado de música. Ahora está encendido? Vale. María foi lavandeira. A súa nai e a súa avoa tamén o foron. Pasou a maior parte da súa vida lavando. Dende pequena acompañou as mulleres da súa casa neste oficio. Cando lembra estes tempos, faino con entusiasmo e fala con agarimo do seu traballo. Mesmo nos fai creer, como poeta Abouza Brén, que as lavandeiras foron e son damas habitadoras das nosas fontes. Todos os traballos teñen un espacio no tempo na historia. Quizáis algún día nos veamos conta da importancia que ten o pasado para o presente e para o futuro. Non para vivir del, senón para recordalo, porque o noso principio da nosa escola está na historia. Recollendo as propias raíces, aprenderemos de erros e acertos. A preocupación polas lavandeiras é facelo pola xente miúda, polas heroínas anónimas, por un conxunto de mulleres das que apenas ninguén se ocupou e que exixe unha restauración da cultura popular. Falando coas lavandeiras, descubrimos que lavar ben a roupa era toda unha arte, ademais un traballo delicado e moi laborioso. Co paso do tempo, moitos oficios foron perdéndose ou cambiando de forma. Un deles, a piques de desaparecer, é o da lavandeira. En todas as casas se lavaba por obriga, pero nas casas dos ricos, nos colexios, pensións, etc., lavábase moito dabondo. E para realizar este labor necesitábase contratar a mulleres con oficio de lavandeiras. Desde os tempos moi remotos temos datos de que os traballos sempre se dividiron entre as mulleres e os homes, pero as mulleres asignáronse aqueles labores máis rutineiros e menos cualificados. O de lavar foi un deles. Co paso do tempo, a sociedade foise mentalizando e os costumes foron evoluindo. Mudaron os tempos e as cousas cambiaron a ben. O invento de lavar foi de agradecer. Benvida foi, pois, a lavadora. Todo o traballo de lavar faise agora na casa. Non se pasa frío, non tes que ir ao lavadoiro, non tes sabañóns, só hai que apretar un botón e velaí está o lavado. Pero, en contraste, non tes aquelas horas de falar coas veciñas, de resoubar, e mesmo do desafogo que todos precisamos de cando en vez.